Comeza o período de probas de seis meses en que os vehículos poderán acceder á Rúa Galicia entre Compostela e Cristóbal Colón en Santa Uxía. Ose da inicio o período de probas de seis meses no que con carácter experimental se vai permitir o acceso de vehículos no tramo da Rúa Galicia comprendido entre a praza de Compostela e a Rúa Cristóbal Colón para o desempeño de xestións e actividades comerciais. Os clientes poderán acceder cos vehículos a prazas de aparcamento exprés durante cinco horas diarias, en xornadas laborais de 11.30 a 2 e de 6.30 a 9, mesmo período que rese o horario de carga e descarga. Para os residentes que precisen acceder cos vehículos non reserá esta restricción. En todo o tramo afectado terán prioridade os peóns, sen que os vehículos poidan superar unha velocidade de 10 km por hora. Unha vez concluído o período de probas de seis meses, os grupos municipais volverán reunirse para analizar a situación e tomar as peticións oportunas. Compre lembrar que esta acción foi acordada en xunta de voceiros da Corporación o pasado 11 de abril por petición expresa de algúns comerciantes na zona afetada.